Bueno, realmente xa empezamos unha vez rematada unha edición, xa empezamos normalmente coa seguinte, en plan facer a avaliación da edición anterior para, bueno, despois tomar unha serie de medidas con respecto a como saíu. Entón, bueno, empezamos xa sobre a primavera, pois a dilucidar un pouco, temas de quen será o pregoeiro, actuacións musicais, e un pouco xa o arranque oficial e coa elección do cartel. Ahora nestas próximas datas imos, bueno, xa, a reunirnos o xurado para elixilo, e as actuacións musicais do festival do Queixo están prácticamente, pois, xa rematadas. E nada, e despois, pois, traballo coas queixerías que veñen a expoñer o seu produto, e nada, xa en plena faena. Bueno, algún adianto xa se fixo dentro do que podemos. Quedan todavía os pratos fortes por adiantar, pero aínda non podo adiantar nada por o tema de contratación, porque non está a contratación rematada. Está o folk, si xa contratado, vamos a contar con Baiuca e con Luar na Lubre. E xa adiantamos tamén o grupo de remate de festa, que é a Ladilla Rusa. Pero faltan os dous pratos fortes, como digo, que aínda non podo adiantar nada. Mira, eu creo que vai a ser un dos, bueno, dos pratos fortes durante esta legislatura intentar, bueno, que sobre todo o tema de hostelería e non hostelería só referido a bares e a restaurantes, sino tamén albergues turísticos, casas rurais, porque como sabedes en Arzúa hai unha amplia oferta polo tema do camiño francés, pois un pouco para bueno, chegar a acordos para que un pouco todo funcione mellor, funcione máis organizado, se ofreza unha oferta hosteleira, pois, máis coidada, de mellor calidade. É un sector, bueno, complicado moitas veces, pero imos intentar, pois, iso, chegar a acordos con todos para, bueno, para intentar, pois, iso, dar un servicio sobre todo de maior calidade, non só hacia o peregrino, que sí, pero tamén, pois, date de conta de que ahora, pois, co tema da autovía, Arzúa está a un paso de Santiago, e nada, queremos promocionar máis o que é a hostelería en Arzúa. E, bueno, outro dos puntos nos que facedes principal hincapé é no eido cultural, comunicativas como a que deben de ser de outro na escena. Hai resposta por parte da veciñanza a este tipo de iniciativas? Mira, eu creo que unha das principais accións, por así decilo, bueno, dos distintos gobernos que me tocou presidir foi o fincapé no apartado cultural. É dicir, foi complicado, sobre todo na primeira e segunda legislatura, por todo o tema da crise económica, que, bueno, que recortes e todo iso. Conseguimos triplicar prácticamente o presuposto dedicado a cultura, non? De feito, somos un referente, creo, para todos os concellos da comarca no que se refire a programación cultural. Vamos a seguir nesa liña, non é só o outono cultural. Sí que, con respecto ao que me preguntas, custou un pouco, sobre todo nas zonas rurais, nas parroquias, pois ir tendo un público para as actividades. Pero agora xa está todo ese traballo feito. Houve actividades que houve que descartar porque non funcionaban, e ao final, pois, fomos quedando coas que máis gustaron, coas que máis resposta tiveron, e o que nos permite, pois, iso, ter unha oferta cultural moi boa e moi amplia.
Bueno, é complicado. O tema dos alquileres, sobre todo de vivenda para xente nova, está complicado e tamén será unha das medidas que hai que tomar en Arzúa. Xa non somos alleos o mismo problema que teñen aquí en Santiago, a menor escala, polo tema dos pisos turísticos, non? Entón, están na idea do goberno que eu presido, pois facer algunha ordenanza que regule ese tipo de pisos, porque a verdade é que pois últimamente en Arzúa hai moita oferta de pisos turísticos e creemos que eso pois conleva a parte negativa que se está vendo en todos lados e que hai que poñer freo a iso, porque senón ao final os que vivimos alí vamos ter que ir fora a vivir porque non atopamos onde. Non é un problema só de Arzúa, cónstame que outros alcaldes de concellos do Camiño Francés tamén se están plantexando un pouco que solución tomar en canto a iso. Bueno, a programación de Nadal era un pouco o que te comentaba antes, xa está moi traballada, xa sabemos perfectamente o que a xente quere e non quere, aínda así, pois, dependendo un pouco do orzamento do que dispoñemos cada ano, intentamos pois innovar. Este ano, por exemplo, dispoñemos dunha pista de patinaxe que, bueno, para Arzúa é unha inversión importante que estará dispoñible varios días, e despois vamos tamén non só o típico apartado lúdico que un pouco se organiza en todos os concellos, referido a Reis, bueno, toda esa actividade, sino que vamos a facer tamén distintos obradoiros dedicados a nenos, traballando o medio ambiente, bueno, distintas cousas que creemos que, bueno, que as actividades culturais non só teñen que ser pois lúdicas, senón que tamén conleven un apartado formativo. Nada, pois únicamente facer unha invitación a todo o mundo que veña a coñecernos a Arzúa, que veña a probar o queixo, si é que non o probaron, xa que agora estamos a un paso prácticamente bueno, sobre todo de Santiago e arredores, e que, bueno, dispoñemos, pois eso, Arzúa, temos o lema de Arzúa Destino Verde, temos sitios, a verdad, que merece a pena ser coñecidos, non?